habitual rolda de prensa dos venres, coa que, pois finalizamos unha semana de intenso traballo parlamentario na que vimos de celebrar un pleno no que aprobamos dúas iniciativas a proposta do Grupo Parlamentario Popular de marcado carácter social e que dan resposta a dúas decisións adoptadas polo Goberno do señor Sánchez e que resultaron fondamente prexudiciais para dous colectivos moi concretos. En primeiro lugar, para os enfermos de ELA e as súas familias que ven como día a día a súa situación personal se complica, mentras o Goberno de España mira cara a outro lado, chegando incluso a rise deles, como pudemos comprobar esta mesma semana coa propia ministra de Sanidade. Os enfermos dela non poden esperar máis e é indispensable que o Goberno do señor Sánchez poña en riba da mesa os cartos necesarios para cumprir e atender todos os aspectos recollidos na lei da ELA aprobada fai xa 8 meses. E mentras acontece isto, o Goberno galego seguirá apoiando a estes enfermos cunha partida orzamentaria anual de 3 millóns de euros que se está a traducir nunha axuda individual de máis de 12.000 euros para facer fronte ás súas necesidades máis primordiais e a través da segunda destas proposicións aprobadas, que das que lle falaba, por certo, aprobada tamén sen o apoio dos deputados socialistas, exiximos tamén ao Goberno do señor Sánchez pois que manteña o financiamento do 100% do plan corresponsables, permitindo a AMPAs, concellos e entidades sen ánimo de lucro seguir prestando uns servicios que consideramos fundamentais para facilitar a conciliación nas familias e retirando a obriga ás comunidades autónomas de poñer do seu peto o 25% do recorte anunciado nun momento no que os orzamentos xa están comprometidos noutras partidas sociais e, polo tanto, presentarían serios problemas para facer fronte a este gasto. Ao marxe destas dúas importantes iniciativas aprobadas no pleno desta semana, durante a celebración da sesión tivemos coñecemento dun novo auto do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que suspende cautelarmente, neste caso ata o vindeiro 31 de xullo, cando remata a actual temporada de caza, a posibilidade de que en Galicia se adopten medidas de control do lobo cando existan danos acreditados en explotacións e gandeiras. Unha decisión totalmente sorprendente porque en Galicia só se tiñan autorizado dúas solicitudes e aínda non se tiña abatido ningún animal, algo que sí, por certo, aconteceu noutras comunidades como Asturias ou Cantabria. E tamén porque esta decisión do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia é totalmente contraria ao criterio empregado por os tribunais superiores de comunidades como Cantabria ou Castela e León. Os principais prexudicados deste auto son os gandeiros galegos, que ven como o lobo vai continuar campando as súas anchas por toda Galicia, atacando os seus rebaños e provocándolles considerables perdas económicas. E para mostra, pois, poderíamos facer un repaso pola hemeroteca e comprobar como día tras día asistimos a sucesivos e recurrentes ataques do lobo por toda a xeografía galega. Partindo da base de que respetamos, como sempre facemos, as decisións xudiciais e que abogamos pola convivencia do lobo e do sector gandeiro galego, consideramos necesario que a Xunta defenda, ante quen sexa necesario, o mantemento da biodiversidade e as accións de control sobre esta especie, tendo en conta o estado favorable das súas poboacións en Galicia, porque é preciso lembrar que o número de manadas na comunidade galega incrementouse das 84 manadas existentes en 2014 ás 93 contabilizadas na actualidade, estando presente máis do 90% do territorio galego. Situación esta que veu aparellada a un aumento dun 77% dos ataques do lobo e que o número de reses afectadas subira tamén nun 55%. Esta tendencia foi recoñecida incluso a nivel europeo, onde xa falaron o Comité de Berna ou a propia Eurocámara, que deron o seu visto bo para retirar o lobo do listado de especies silvestres en réxime de protección especial ao norte do Río Douro. Esperamos, polo tanto, que os recursos ou as medidas que a Xunta leve adiante ante o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia consigan que se rectifique esta decisión e primen as razóns científicas sobre outras consideracións, unha vez que os datos confirman a situación favorable do lobo en Galicia e a que non é favorable a verse coas mans atadas, como se senten os seus gandeiros galegos para defender os seus animais dos ataques que diariamente están a sufrir. A maiores destas cuestións que ocuparon espacio mediático e político esta semana,
Quero informar que o Grupo Popular vai impulsar unha modificación da Lei de Deportes para implementar 3 medidas importantes. A primeira delas, que a Administración poida comparecer como acusación particular nos procedementos que se sigan por delitos e actos de violencia perpetrados no ámbito deportivo. A segunda, para clarificar o réxime de prescripción das infraccións e das sancións no ámbito deportivo. E a terceira, para afondar no bo goberno no deporte nas organizacións e federacións galegas. Partimos da base de que o deporte e as competicións deportivas deben fomentar os valores deportivos, a socialización dos participantes e un intercambio de experiencias positivas, e todo isto velando pola seguridade e a protección de deportistas e espectadores para que a práctica deportiva este libre de violencia en calquera das súas formas, tanto física como verbal. Porén, lamentablemente, estamos comprobando como a violencia no deporte comeza a ser algo habitual, polo que consideramos urxente que se adopten as medidas oportunas para poñer fin a estas prácticas violentas que afectan tanto aos deportistas como a árbitros e xuíces e incluso ao público asistente aos acontecementos deportivos. Así que, en primeiro lugar, a través desta proposición de lei, abrimos a posibilidade para que a Xunta poida exercer acción popular nos procedementos penais por violencia no deporte. Queremos facer realidade ese deporte libre de calquera forma de violencia porque é a mellor representación do respeto, a tolerancia, a inclusión e a participación cívica, polo que cada acto violento que se produce contravén eses valores e a propia esencia da vida deportiva. Como xa dixen, tamén propoñemos modificar a Lei do Deporte existente para clarificar o réximen de prescripción das infraccións e sancións, fixando os 3 anos para as infraccións ou sancións de faltas moi graves, os 2 anos para as infraccións ou sancións por faltas graves e 6 meses para infraccións leves e 1 ano para as sancións por faltas leves. Por último, e non menos importante, elevamos tamén o nivel de exixencia das súas normas de bo goberno para as organizacións e federacións deportivas. A través tanto do respeto da súa democracia interna, da transparencia, da integridade, da solidariedade e igualdade de xénero, a apertura, rendición de contas ou responsabilidade social, como tamén dunha xestión irreprochable dos seus recursos financeiros, cos controis para previr conflictos de intereses ou a duración limitada ata un máximo de 3 anos dos seus cargos electos. Con este fin, propoñemos que as federacións deportivas aproben un código de bo goberno no que se establezan todas as prácticas de boa gobernanza e integridade, tamén as regras en materia de transparencia, o código de conducta para os seus órganos de goberno ou as normas relativas á xestión e o control de todas as transaccións económicas que efectúe calquera entidade deportiva. Como poden comprobar, son poucos pero importantes cambios na Lei de Deporte que aprobamos xa hai máis de 13 anos e que nos permiten adaptala á realidade da sociedade actual e á situación que se está vivindo neste momento, na que creo que non podemos consentir e debemos poñer fin a eses actos de violencia deportiva que cada vez están a manchar a boa práctica que desexan a maioría dos deportistas en Galicia e que nos surxe, ademais, un maior control das organizacións e federacións deportivas tanto no que respecta á súa organización interna como ao bo uso dos recursos que manexan. E xa para rematar, antes de poñerme a vosa disposición para atender calquera outra cuestión que consideredes oportuna, creo que me corresponde facer unha reflexión sobre a actualidade política nacional logo do que estamos a coñecer sobre o informe elaborado pola UCO respecto da corrupción que inunda o Partido Socialista e o goberno de Pedro Sánchez. A pregunta que nos facemos todos é que máis ten que pasar ou que novas accións corruptas temos que coñecer para que o señor Sánchez dimita e convoque eleccións inmediatamente en España. Non basta con pedir perdón, non basta a dimisión de Santos Cerdán e non basta, dende logo, a realización dunha auditoría sobre a contabilidade do Partido Socialista, porque o escándalo afecta directamente ao Goberno de España, afecta directamente aos colaboradores e ministros máis próximos a Pedro Sánchez, porque dai foi de onde saíron as mordidas para encher os petos do señor Ábalos, de Santos Cerdán, de Coldo
é aínda o que nos falta probablemente por coñecer. Estamos a falar das adxudicacións directas do goberno do señor Sánchez dende o todopoderoso Ministerio de Fomento da súa man dereita, o señor Ábalos, e cuxo cabecillo era actual secretario de Organización do PSOE, o señor Santos Cerdán. E todo isto sen que Pedro Sánchez se enterara de nada, ou alo menos iso é o que pretende facernos creer. E creo sinceramente que resulta increíble que Pedro Sánchez non estivera ao tanto de todo o que facían os seus dous secretarios de organización, agora imputados polo Tribunal Supremo, ou que non saiba nada das adxudicacións millonarias que se facían dende o seu goberno a empresas que despois deixaban suculentas mordidas aos responsables do PSOE, como non entendemos que non soubera nada dos negocios da súa muller, como non sabía nada da colocación do seu irmán ou como non sabía nada das filtracións do seu fiscal xeral do Estado, como ben se encargou el mismo de puntualizar. Non é creíble. Pedro Sánchez está rodeado de corrupción se mire onde se mire e debe dimitir para que os españois poidamos decidir sobre o seu futuro e sobre o futuro do Partido Socialista. Pero non debemos esquecer que Pedro Sánchez que chegou presidente gracias ao apoio dos seus socios, que tamén deberían ser conscientes de que cada día que pasa a súa complicidade coa corrupción que asola o Partido Socialista aumenta de maneira exponencial. Pero iso sí, todos os galegos debemos de manter a tranquilidade porque o BNG, na boca da súa portavoz nacional, xa nos deixou tranquilos onte a través de unha das súas habituais perlas, denunciando primeiro que todo o que está a sufrir o señor Sánchez é consecuencia dun lawfare para poucas horas despois abogar pola tolerancia cero fronte á corrupción. Eu creo que a señora Pontón tense que aclarar e ten que pensar seriamente o beneficio que lle supone aos nacionalistas galegos respaldar un día tras outro a un goberno socialista rodeado de corrupción e que tamén día tras día se está a rir do acordo de investidura que asinaron para nomear presidente do goberno a Sánchez e para poñelo e mantelo contra vento e marea na Moncloa. Eu non teño máis que engadir, salvo iso sí, me informan que hoxe despedimos a alguén que leva moito tempo acompañándonos nesta roda de prensa, a Sergio, o que os galegos non coñecen porque está habitualmente detrás da cámara, e a que eu lle quero agradecer expresamente o bo facer e o bo trato durante todos estes anos. Moitísimas gracias en esa xubilación a mellor das sortes, Sergio. E agora sí que quedo a súa disposición para o que irán preguntar. Eu creo que o que temos que decidir, o que ten que decidir cada forza política non é se está a carón ou non do goberno, se está a carón ou non da corrupción. Esa é a situación. E o que nos están a trasladar todos os socios do actual goberno do señor Sánchez, incluído o Bloque Nacionalista Galego, que pretende ser a alternativa aquí en Galicia, é que prefiren manter un goberno corrupto antes que propiciar a alternativa. Antes que propiciar o que debe ser normal en toda democracia, que é a alternancia democrática. Nos creemos que, despois do que se coñeceu onte, que, hai que dicilo, o coñecemos da boca, da transcripción das conversacións das propias persoas que están practicando esa corrupción, é gravísimo. E fai insostible que o goberno do señor Sánchez permaneza un día máis no goberno,
E, polo tanto, o que pedimos, o que nos parece natural, o que parece lóxico, o que entende calquera persoa decente neste país, é que chegou o momento de darlle voz aos cidadáns e que sexan eles os que decidan se realmente se pode tolerar o nivel de corrupción que estamos a coñecer estes días ou se chegou o momento de abrir un tempo novo. E me parece que esa é a decisión que a día de hoxe están a eludir o BNG e os demais socios do goberno. Só queda unha decisión a tomar. Ou se está coa corrupción ou se está coas urnas. E non hai máis decisións. Algúna cousa máis? Non? Pois moitísimas gracias e falamos nas seguintes citas. Gracias.